a Llentalla por permitirnos facer estas xornadas aquí. Sobre todo agora que en Santiago hai moitos problemas con este tipo de espacios, entón, que siga habendo espacios funcionando, a verdade que é de agradecer. Un pouco o evento, a partir das 6, é dicir, nun rato podedes coller bebidas arriba, entón ali os cartos son para Llentalla, e logo se queredes algo de comida vegana en calquera momento, falarán agora as miñas compañeiras onde van destinados os cartos e todo, pero que serían para nós. E despois nada, que a verdade é que me fai moitísima ilusión, son un pouco repetitivo porque realmente sempre digo que me fai moitísima ilusión, pero hoxe de verdade me fai moita ilusión porque realmente toda a xente que fala, claro, son amigas miñas, entón é como que me fai moitísima ilusión como presentalas e todo, e obviamente que podamos falar de animais e poder debatir entre todas e sacar como ideas para seguir facendo que o mundo sexa un pouco mellor, ver un pouco o activismo para onde vai e como podemos facer diferentes accións para que o futuro sexa mellor. E nada, as charlas van ser algo, a dinámica vai ser un pouco 10-15 minutos de charla e logo preguntas onde poderemos debater todo o que querades saber e preguntarnos, xa que temos a oportunidade de que estén aquí. E nada, primeiro van facer as miñas compañeiras de AGA unha pequena presentación un pouco do que fai AGA, se tedes interés, e tamén falar un pouco de ética animal, e falarán a Lin, que a coñezo, a verdade, dende hai moitísimo tempo, moitísimos anos, é unha das fundadoras de AGA, e a verdade é que é unha persoa genialísima e ultra creativa, e as pegatinas que tendes no merchandising coa comida están diseñadas por ela, e despois tamén a Arantxa, que vou ter que dicilo, pero basicamente dixo que é unha activista de andar por casa. Creo que é importante tamén, porque moitas veces pensamos en como facer activismo a longo prazo, a medio prazo, e Arantxa ten así a capacidade de estar axudando cando aparece un problema nese momento, nos problemas que nos están afectando xusto neste intre. E nada, xa, e aparte diso que tamén que é bióloga, pero bióloga das boas. Non das que son especistas, o saco. Entón, nada, que dou vos paso e xa podedes. Pois, como di a miña compi Pablo, eu son a Lin e nada, vou facer unha brevísima presentación do que haga, un pouco que facemos e para quen van os cartos, un pouco o inicio. O primeiro de todo, agradecer tanta xente aquí con nós. Non é habitual, estábamos moi negativas coa presencia de xente e tal, pero agradece máis nun día de chuvia, que en Santiago é habitual, pero nada, pois AGA nace a raíz de Rescate de Ibotecnia, que non sei se todas sabemos o que é, máis ou menos. É un laboratorio de investigación en España, en Madrid, concretamente, no que saíron vídeos terroríficos de como se torturaban animais, non se lles anestesiaba, tedes un montón de información en internet ao respecto, nos temos feitos un montón de traballo de rúa informando sobre a vivisección, outras alternativas á vivisección que non sexan cruéis e por encima inútiles, como suele resultar a investigación en animais non humanos. Nace un pouco de que eu veño de Madrid, estiven estudando ali, comecei a traballar con grupos de activistas de alá, cando remato os meus estudios volvo a casa, empecé a mirar por onde podía seguir traballando, basicamente, de activismo, facer amigas, que os grupos de activistas son iso normalmente, os de andar por casa polo menos como a nós, un grupo de amigas que din, pois xa que non coñezo a ninguén, pois nos xuntamos nós e comezamos a facer cousas. Así coñecín a Arantxa, a Mónica, a Crispi, a Iria, todas elas que estaban metidas nos grupos de Rescate de Ibotecnia aquí en Galicia. Como queríamos facer máis cousas que non só se centrasen en Rescate de Ibotecnia, pois comezamos a facer sobre todo accións de rúa, de informar a xente de por que está mala a peletería, por que non debes intentar cargarte aves que eran antiguamente domésticas, agora son urbanas, como poden ser as palomas. Cousas un pouco básicas no imaginario antiespecista, pero que a xente da rúa non a considera tanto. Nada, un pouco iso que facemos, xuntarnos, tratar de hacer accións pequenas, porque somos poucas, non temos cartos, o que nos dá para facer imprenta e 4 cousas máis,
E nada, así nace da necesidade de xuntarnos, coñecernos e sobre todo de pôr na rúa e na boca de todo o mundo o que pasa cos animais que, dende a miña perspectiva, bueno, a nosa, pois están bastante esquecidos dentro do resto de loitas, non? Que incluso se atravesadas por loitas interseccionais que vas a espacios pois anarquistas que supostamente están moi deconstruídos en moitos aspectos, pero como que este sempre queda afastado, por desgracia. Nada, falar un pouco da persoa para que van os cartos esta tarde, que unha das nosas compañeiras, que é Mónica, que está ali, é a do flequillo, é unha persoa maravillosa que se dedica a rescatar a todos os animais que atopa. De verdade que eu sempre lle digo, Mónica, vas ao monte con un bolso e comezas a metelos, porque cada día atopa unha cousa, que un veciño vai matar un zorro da zona porque se lle colou no galiñeiro, pois ela vai mediar co veciño, colle o zorro, contacta con santuarios e os leva. E a iso se dedica, sen medios ningún, coa axuda da xente que, pois iso, cando organizamos un momento para ela, paliar facturas veterinarias, porque ademais os animais cos que queda, pois, polo xeral, están en condicións nefastas de atropelos de coche, animais vellos, por exemplo, ten 2 ovellas que son maiores, precisan tratamentos crónicos e por riba non son baratos e non hai investigación veterinaria en ovellas, bueno. Pois iso que fai Mónica, e por iso estamos aquí, para intentar axudala e que as súas facturas pois mingüen, polo menos. E nada, iso é un pouco, e pouco máis dou e paso a Arancha. Bueno, boas tardes a todos, repito de Alín. A verdade é que eu viña tarde, sinto, disculpa, o retraso foi culpa miña, que son activista de corazón de andar por casa, de rúa, traballadora capitalista pola mañá, entón chego tarde. O sistema non me deixa vivir do meu soño, que sería ser activista. Pablo nos dixo facer unha intro cortiña, pero bueno, eu me gustaría saber un pouco os vosos sentires, un pouco de onde vides, porque me gustaría facer unha mini dinámica participativa. Non sei se alguén aquí é vegano, vegane. Si queredes levantar a mano, só para saber os números, non podemos falar en público ni nada, sabes, en plan, de la camiseta azul. Hai alguén que se sabe vegetariano? Alguén que estea aquí pola súa parella, compañeiros ou grupos obrigados? Está ben, me gusta. Bueno, porque un dos objetivos desta... Bueno, en fin, a ver, nos gusta montar eventos, nos gusta sufrir, sabes? A mínima que podemos intentamos montar un evento para difundir, pues, partillar coa xente, coñecer xente que estea implicada ou que queira coñecer ou que veña obrigada pero xa captala, pero non se val, non? Entón, bueno, pois sí que hai un pouco a idea surdiu a partir do, polo menos a min, a nivel persoal, me surdiu no meu ámbito, eu a parte de activista de casa, de rúa, son voluntaria en Santuario a Caloura, momento público. Entón sí que no de venir ou nas accións de rúa sí que nos teña coincidido, ou a mí personalmente, que vexo que aínda que hai xente que está como implicada ou que parece que ten os contidos ou as ideas claras, que sigue, pois hai un pouco de confusión entre o que é ser vegane, o que é ser antiespecista, o que é ser animalista, entón, bueno, pois bienestarista ou buenista. Entón son, bueno, aquí hai un ámbito de ética ambiental que non me quero meter nun sardín e sair rascada, pero sí que son conceptos que como que a xente tende a confundir ou a ter medo de expresar cal é realmente o seu posicionamento. Eu penso xa, non sei, depende do día, que las me coñecen, depende do día son máis incisiva en algúns ámbitos e outros. Entón, a nivel persoal sí que sinto, sou vegana dende fai bastantes anos xa, como que temos ese conflito coa sociedade, co entorno, como que somos os molestos, os molestas no grupo familiar, especialmente en épocas festivas, navideñas e cumpleanos, e aniversarios, cando nos molestamos. Entón, bueno, sí que son situacións que chega un momento que dis, pois ten que quedar claro isto, dicir, porque eu que non vou co meu cartel e que tampouco vou soltando especificamente o meu discurso no meu día a día, porque nós temos que comportarnos dun xeito buenista de non confrontar coa xente, non molestar no ámbito dos nosos amigos, e temos que ir abandonando determinados espazos porque non nos sentimos cómodos, porque non nos sentimos que podemos estar a gusto ou que sentimos que molestamos e preferimos dar un paso atrás,
E eu creo que chegou o momento, e os me estades dando ánimo, sabendo tanta xente aquí, chega o momento que sabe que hai que posicionarse e como que cada vez defender un poquinho máis o posicionamento antiespecista, que creo que nesta época que estamos a vivir, bueno, pues a ver se nos axudan ou nos aclaran as ideas exponentes de hoxe, creo que nos está gañando moito terreo e nos está roubando terreo, non gañando, o movimento veganista empresarial. Entón, sí que como que un medo que temos, como que, bueno, pues hai que ter claro determinados conceptos e sí que levantar a voz, porque hoxe si estamos aquí é por a nosa compañeira Mónica, estamos aquí sempre polos animais. E bueno, antes de nada me gustaría, se alguén me pode, ou se anima, ahora sí que chego un momento que alguén ten que falar, non sei se podes pasar e coller unha tercetiña, pero por grupitos, e vides acompañados, e lela, claro, non vale, hai que coller e repartir. Colleres unha tercetiña e repartes por ali, queda desde 2 en 2, para que non se sai, non vai haber para todos. Ai, sí, esa de libre elección. Esa podes imaginar de tú un algo. No, non era trampa. Acostumo a facer estas cousas, pero non agora mesmo. Se queda algunha por aí libre, paso por atrás tamén. O que si me gustaría que deixar claro que tamén esta charlita ou este mini introducción non pretendo nin incomodar a ninguén, ni que dicir que unha posición é mellor que a outra, eso me quedo para min internamente, pero sí que, non sei, intentar que, si sodes que, de dicirme si a frase ou a situación que vos tocou, ou a acción, que considerades que sería? Si sería unha acción antiespecista, si sería unha acción dunha persoa vegana, si sería unha acción dunha persoa animalista. A partir de aí intentar ver si temos claro cales son cada un destes contidos. Non sei se alguén se anima a romper o seo e ler a tarxetiña que lle quedou. Si non me toca ir a dedo. Anímaste ti que ves forzados a total de perdidos o río. Aí estás, aí estás. A nos, bueno, falo o nome dos dous, queres falar tamén? Non fala, di que queiras. Vale, pois que diga ela. Nas tocounos persoa involucrada no rescate de animais. Eu creo que atribuiría a animalista, porque creo que, bueno, claro, que tampouco sei a dimensión de rescate a que se refiere aquí. Pensaba en algo máis No, é o que ti de ir entendes. por aí, se topas un animal ferido, pois ir ao rescate, non tanto, xa non estaba pensando en unha persoa que se dedica casi sistemáticamente a buscar animales, como por exemplo falar esta chica, que falaba máis de socorrer animales, así como máis de, pues, vou andando polo monte, ves un animal ferido, rescato. Eso pareceme como máis animalista, pero non necesariamente vegano, antiespecista, sabes? Casi me parece como intuitivo, de decir, vale, hai algo aí que está sufrindo, pois está na miña man, facer algo para axudar, fago. Alguén que opina diferente ou, obviamente, claro, a frase... perdón, a túa compi. No, eu, supoño que o mismo, que por poder pode ser calquera cousa. Literal, é axudar a unha criatura. Eso lo pode hacer cualquiera e pode non ser vegano en absoluto, ni animalista, ni nada de eso. Non está como posicionado, simplemente pois ter algo de compasión. Perfecto, sí. Sí. Podría ser unha situación un pouco contradictoria de, sabe, igual esa persoa non é antiespecista, ningún come carne, pero ten cans e ama moitísimo os seus cans, sabes, esa situación complicada de encantarme os animais, pero, sabes, pois pareceme que calquera persoa pode dicir encantarme os animais, pero ata que chega o seu discurso. A ver, non hai ninguna resposta correcta, eso digo onde xa o dixen antes, nin unha mellor que outra, sí, pero non. Claro, que comentabas ti, dixeches algo así como que teño empatía por ese animal que está a sufrir, entón o axudo. Entón, claro, aí empeza un pouco o dilema de si por que sinto compasión por un animal que ves o sufrir na rúa, nunha situación, pero non son quen, supoñendo que unha persoa como diste que non é vegana, nun caso hipotético e antiespecista, porque esa persoa non dá o paso de, vale, este animal sí que o ves o sufrir, pero os que están no supermercado no lineal estou eu contribuindo a ese sufrimento. Entón, como que esa sensación de
compaixón ou de tratar de axudar ao animal, quero pensar que temos todos, excepto agás os cazadores e esta xente, que temos ese vínculo a dor dun animal, entón sí que sería cada un o plantexarse de por que non dou o paso para completar o círculo de tratar de axudar a todos os animais ou non ser eu a fonte desa dor, explotación e maltrato, que sería o concepto máis ben de antiespecista. Ademais, ánimo? Si non seguimos por orden, porque si por orden inverso. Aquí son activista animalista, boicot caza, pero mata acción nunha parrillada. A ver, É un caso real, é varios casos reais. É especista, obviamente. En plan, creo que vai un pouco na sintonía de que, vale, podes dicir, pobres cans que están de caza, que os tratan fatal, non sei que, non sei canto, pero chegas a casa e comeste un chuletón. Entón, bueno, pode ser animalista nese sentido, pero sigues estando nun marco específico. Sí, sería unha boa lectura de, bueno, de un paso máis, o mellor, sí que se posiciona, ou sae á rúa, ou realiza ou se concentra con outras persoas para tratar de invalidar determinadas accións que implican explotación, pero como comentabas ti, pois, claro, no seu ámbito persoal como que tapamos aí tal. Vos? Granxas de galiñas en liberdade, ovos felices. Bueno, pues un pouco como que decía Sabela, que pues é un pouco unha contradicción, ¿no? Porque o concepto este de ovos felices, pues, non sei, dice que non ten moito sentido. En plan, ovo feliz, pues, moño que ovo que non te comes, e o concepto de granxa de galiñas libres, non sinto, o sea, igual é por o concepto que teño de granxa, pero pues, eu diría fogar de galiñas libres ou algo así, non granxa. Non sei, como que sinto que xa no propio concepto de granxa pues non está esta idea de libertad de las gallinas e que hagan lo que les sale de ellas mismas, supongo. Entón eu diría que é un pouco especista porque sigue habendo este concepto, non sei, de, pues, non sei, pensar en el huevo como algo que te puedes comer un pouco. E eso, como que igual a lectura que fixen desto pues non é a que pues, se pensou cando se fixo esta oración, pero sinto que é un pouco así como contradictoria, en plan, non sei. Ese sería, ou podería servir como exemplo, como o concepto de que podemos entender como bienestarismo, ¿no? Que tamén nos está incluindo a empresa, que dicía antes, ¿no? As multinacionais, ou as empresas cárnicas, ou toda a industria cárnica, que como, vale, teño as galiñas que están ensauladas, están sin acceso ao exterior, están producindo ovos, están sobreestimuladas para que produzan ovos por encima da súa produción que sería natural, desestación. Entón, claro, me vendes unhas galiñas que están por aí coa súa foto, que sae a foto no cartón de ovos, que estaban pastando por aí libremente, con millo de Galiza, todo natural. Entón, claro, aí temos unha graduación de eso bienestarismo, claro, estou millonando as condicións deste animal, pero este animal sigue a estar explotado, este animal sigue a estar a producir para que eu consuma un produto e a costa da súa saúde, porque a xestación de ovos é como as mulleres, é dicir, ovulación sería un mes, senón a produción diaria que producen as galiñas. O concepto de granxa, claro, pasto, liberdade, todo isto, como esta empresa ou as empresas nos tratan de crear un poquito menos de culpa na nosa conciencia. Entón eu como carne ecolóxica, vale, pero como se matou esa vaca? Mataron a vaca, asasinaron a vaca, non mellor que mataron, claro, pero me sinto un pouco menos culpable, estou evolucionando cara a, vale, todo isto é unha evolución, non é de un día á noite, pero bueno, sí que como consumidores potenciais deberíamos ter unha opinión crítica e dicir que este sello, son sellos, bueno, isto sería para unha charla inteira, pican amigas e corto. Claro. Pelean todos los pupitos. Claro, sería estes sellos que emiten X empresas e certificadoras e auditoras que moitos deles está a descubrir baixo estudos que nin son homologados, nin hai un control sobre eles, e bueno, pues entón son como etiquetas que me venden como a empresa, pues a moda de eco, a moda de verde, a moda de sostible, pero non é sostible consumir roupa fabricada en X países por encima das nosas posibilidades, como que non é sostible nin normal
obrigar as galiñas, aínda que estean en liberdade, a producir para consumirnos e abastecer a nosa gula. A min tocoume voluntaria nun santuario animal. Vexo bastante similar o caso de rescate dun animal, creo, porque tamén é, pois iso, ves un animal ou uns animais que necesitan axuda, e vas a iso. Quizáis un pouco máis consciente de alguna forma, porque como explicar, como que tens que ser consciente dos santuarios que hai ali, o sea, non é simplemente, ou seja, simplemente algo, pero quero decir, non é mesmo rescatar un animal e logo olvidarte del que seguir prestando cuidados logo. Logo supoño que tamén entran posibles contradiccións, como decían antes, co rescate. Supoño que non todas as persoas voluntarias son veganas e todo. Claro, non sei se todo o mundo sabe o que é un santuario animal ou tedes a idea do que é, non? Bueno, santuario animal, como moi ben dicías ti, non todos os santuarios animais son antiespecistas. Entón é como que damos por feito que todos os santuarios, o objetivo dun santuario é rescatar animais víctimas da explotación, especialmente de actividades relacionadas coa gandeiría ou casos de maltrato que non teñen outro espazo na sociedade, é dicir, como refuxios de cans, de gatos ou de cabalos, que hai específicos. Sí que sería un espazo no cal se asegura pois, o seu cuidado, o seu tratamento psicolóxico despois de ter vivido pois, situacións de moito estrés, pero non todos os santuarios se consideran como antiespecistas. E, desgraciadamente, algúns santuarios pois, non realizan as actividades que realmente se deben considerar e, bueno, pois sí que está salindo casos ou teñen saído casos de santuarios que pois están máis preocupados de conseguir cartos para a súa manutención que realmente é o objetivo final, co cal, bueno, pois sí que como voluntarie dúas cousas, claro, saber un pouco que actividade realiza ese santuario, ser crítico tamén co que se realiza nun santuario, apoiar todos os santuarios, pero obviamente mirando ben a que se adica e non que se xa unha mini empresa que prefire pois eso, construir a súa casa a ter en condicións aceitadas aos animais e darlle unha vida, porque bueno, tamén hai santuarios que promoven as adopcións en situacións específicas, así que se son macro rescates ou cosas así, pois obviamente un santuario non pode acoller e se buscan casas, pero non é o principio, porque o principio dun santuario é un lugar digno para que remate a súa vida e viva placidamente. E como voluntariado hai moita xente que, claro, es como tamén estou de moda e ahora me vou a un santuario e queda guai porque van os meus colegas e, bueno, pues tamén ser conscientes do que implica e é fantástico ir, ver a realidade e tamén abrir os ollos e ver que acontece neses espazos e como un pode ir cambiando e mudando a súa conciencia pouco a pouco. Non sei se quedan por aí, asilizamos, sí. O manifestante contra a macrocelulosa defende a actividade pesqueira que sairía moi perxudicada. Pues nada, de persoa que se preocupa polo medio ambiente, pero Estamos fusilando a todos, non sei. Sabes len entre liñas aí. A ver, escribíchelas. Xa ben sabías. Viña aí condicionado. Nada, pois eso, unha persoa que se preocupa polo medio ambiente, pero o medio ambiente é un recurso para nós como humanos, xa está. É o que digo de... Bueno, ahora que conste que estou a favor de manifestarme en contra de Altri e todo tipo de accións. Eu medrei como ecoloxista e fun evolucionando ao darme conta que non podía estar a defender uns contidos e oprimir e explotar outros, como pode ser a pesca que desgraciadamente non a consideramos como unha actividade tanto de explotación como que son animais que parece que non sufren tanto e son en números a porcentaxe de animais asesinados dos maioritarios e, bueno, sí que, claro, ti defender a defensa da natureza, dos recursos naturais, pero fomentar ou tamén a par estar defendendo unha actividade que é unha das máis contaminantes, como que emite a principal fonte de plásticos e residuos de origen plástico nos océanos é debido á industria pesqueira. Entón, bueno, como esa contradición que parece que temos que posicionarnos nun lado ou outro, non, pero bueno, sempre hai que ter así como ese fondo de opinión crítica, dicir, bueno,
Isto sí, obviamente non estou fomentando que ninguén vaya ás manifestacións contra Anti, por favor. Pero bueno, sí que dar ese paso e plantexarse porque defendo unha cousa e a outra non. E o que dicía desde o principio, que na medida do posible, pois claro, intentar escoitarnos a nos mesmos e ao principio, para pechar, non quedaba ninguna tarxeta máis, non? Creo que queda. Ai, sí, vale, pues non pecho. Lede. Influencer de fondo de recetas veganas. Nada, claro, para mí non sería antiespecista, o creo que non. Nos Porque, salvamos. claro, el antiespecismo creo que para mí tiene como un punto más y como que cuestiona y critica los sistemas de opresión. Sí, y como las conexiones que hay con ellos. Entonces, un influencer con recetas veganas pues puede que simplemente tenga digamos que se centre como solo en lo que es un tipo de alimentación, pero que no vaya más allá. Entonces se podría quedar en lo mismo. Claro, todas estaban abertas, vos interpretaste xa condicionados porque as escribín eu, pero non, esa persoa pode ser activista, antiespecista de corazón, mogollón, pero sí, un pouco vai por onde comentabas ti, no momento que o veganismo se vende á industria ou usa o seu objetivo dunha persoa que tiña os seus principios de non consumir produtos de orixen animal, nin derivados de orixen animal, xa si entras nese círculo de únicamente de obter beneficios, pois ao final é outro tipo de opresión que o antiespecismo é unha línea que está vinculada a outro tipo de movementos e que traballa con outros movementos que loitan contra todo tipo de opresións, de raza, de xénero, e o veganismo sería como a definición dese posicionamento ético que implica pois eso, un consumo de alimentación que non implique a explotación animal, que perfecto, pero claro, o antiespecismo sería como ese paso máis de interrelacionarnos e ver, pero bueno, que non é que esa ninguna era nin boa nin mala, nin estaban rebatadas, era un pouco para ver si un pouco pues, sentires do grupo. Nada, pois fecho aquí, esta me enrollei. Moitísimas grazas pola participación. Nada, quedamos a escoita as compis. Moitas grazas a Lin e a Arancha. E nada, bueno, o evento é totalmente horizontal no sentido de que se queredes en algún momento ir arriba por bebidas ou coller comida, podedes levantarvos, non hai problema, non hai que estar sentados todo o tempo. E nada, bueno, xa paso a presentar a Vero, que, bueno, a verdade, claro, moitas da xente que está aquí son amizades de Vero, entón, bueno, vamos presentar a Vero, que xa coñecedes. Pero, bueno, xa dixen en moitas ocasións que a verdade, claro, é unha persoa que admiro moitísimo, a nivel académico, obviamente, que é obvio, pero tamén agora que somos máis amigas e hai como un vínculo máis íntimo, pois, moitísimo máis, que, bueno, que agora mesmo está estudando en Oxford, xusto aproveitando que está aquí, bueno, loitando contra o elitismo de Oxford en parte tamén, pero eso sí que é outra charla tamén. Pero en todo caso que a verdade que agradecemos infinito que estés aquí, que a verdade que teño moitísimas ganas de escoitar a charla sobre cuñadismos que a xente vegana, vegetariana ou activista en xeral escoito nalgúna vez. Entón, bueno, que el suelo es tuyo, como diría anglicismo traducido al castellano. Vale. Bueno, antes de nada estou... Sí, estou agradecida eu por poder estar aquí e porque... bueno, Sí, que ya no... Ay, perdón. Ahí. Pero yo aquí no lo voy a ver. Por las que lo ves. Sí, perdón. Pues te os diré. Bueno, xa digo, estou agradecida eu por estar aquí porque pensar a Pablo ou en xeral que tiña algo que dicir. Antes de nada, disclaimers, non estou estudando nada disto como non sei experta en nada, basicamente. Eu estou facendo un máster, pero estou escribindo sobre o que me mandan, non é que non teño ninguna tese nin nada. Entón, iso, totalmente horizontal. De feito, probablemente moitas das que estades aquí saberedes xa todo isto ou moito máis que a min en todo isto. Entón, eu simplemente o que pretendo coa charla é, pois, intentar recoller un pouco estes mitos, críticas que temos desta figura tan española do cuñado e intentar simplemente como formalizalas do xeito que falaríamos deste tipo de cuestións dende a filosofía moral, pois como se faría isto en temas de argumentos, con que parte da teoría moral va tocando isto e así, pero en canto a contidos
non vou ofrecer nada novo, entón nada, expectativas totalmente baixas, de feito totalmente aberta a correccións, o sea, basicamente iso. Bueno, ves un pouco pequeno, pero creo que vedes ben. Es que non boto un botón de cosas. Igual ves ben. Porque non Como antes queda da así. canción. Antes vías ben, pero o Sí. problema é que se duplicamos, No, pues prefiero que este grande. prefiro que sea grande. Vale. Entón, bueno, a estrutura da charla vai a ser esa, basicamente. Vou a presentar 5 dos grandes mitos estos do... Cando estás nunha comida familiar, as 5 frases que máis adoitas escoitar, como persoa vegana, ou incluso vegetariana ou calquer outro tipo. Vou intentar ver como se formalizaría ese mito se o tomásemos en serio como un argumento dende a filosofía moral, que podría ser pois, un paper anti-veganismo ou o que sexa, e despois ver, unha vez formalizado, como poderíamos contestar dende o que xa, pois, os estudos que xa están feitos de todo este tema e tal. Sería basicamente pois, a intención que teño. Vale, o primeiro é o clásico, que sería o cuñado biólogo mal, no biólogo, en plan, mi madre, por exemplo. O cuñado biólogo de, bueno, é que claro, as plantas tamén senten tal. Vale, entón, partiríamos dun argumento básico, que sería máis ou menos moi simplificado o que pode estar detrás de moitas persoas que non queren consumir produtos animais, que sería, por exemplo, dende a sintiencia, causar sufrimento aos seres sentintes non é moralmente permisible, os animais non humanos son seres sentintes, por tanto, primeira conclusión, causar sufrimento aos animais non humanos non é moralmente permisible. Despois, engadimos a cuestión de o que comemos, como nos alimentamos. Unha alimentación non vegana só pode conseguirse con prácticas que causan sufrimento aos animais non humanos. Por tanto, unha alimentación non vegana non sería moralmente permisible. Este sería como o básico simplificado. O noso primeiro cuñado de as plantas tamén sinten, o que diría é que engadiría unha segunda premisa aí, que sería as plantas son seres sentintes, igual que os animais non humanos. Por tanto, cambiaríamos a conclusión, e a conclusión que teríamos agora sería unha alimentación vegana é tan impermisible como unha alimentación non vegana. Que pasa cando chegamos a esta conclusión? Hai unha premisa implícita aquí, que sería que, bueno, que no caso de que non teñamos outra cousa para comer, estaría permitido causar sufrimento. Isto estivo cuestionado, non estou dicindo que sexa así, pero bueno, vamos a darlle ese espazo ao cuñado e dicir, vale, se sentisen as plantas poderíamos chegar a esta conclusión. Entón, pois, rexeitaríamos a conclusión a que chegamos, non sei moi ben, pero aí diría a necesidade de alimentarnos sería unha excepción á primeira premisa de que nos prescribe non causar sufrimento. Entón, estaría moralmente justificado desde a súa obxección comer animais e plantas. Que pasa? Aquí o problema para o cuñado é que isto é moi fácil de rebatir. Entón, este sería como o cuñado clásico. Bueno, moi fácil, hai literatura de todo, hai un montón de literatura de sintiencia en plantas, tal, pero bueno, de momento diríamos que é moi fácil de rebatir. Bueno, non son experta nisto, nin moitísimo menos, son estudante de filosofía, non sei nada de bioloxía nin de ciencia, pero diría que, corríxeme, seguramente digo cosas mal, o indicio máis claro que temos ao mellor de que seres son sentintes ou non sería pois unha presenza dun sistema nervioso centralizado e outras cousas, pero bueno, resulta, o sea, os criterios que temos hoxe en día cos que traballamos non os cumplen as plantas, en principio. Entón, pois simplemente a premisa que intento introducir aquí a 2B non funcionaría, entón o argumento quedaría intacto, gañaríamos a primeira batalla. Esta sería unha maneira de, pois, se estamos nunha cena e nos queremos poner así un pouco intelectuales, de hecho. Vale, o segundo, o cuñado ecoloxista. Pois, bueno, está mal escrito soja, perdón. Pois a soia é a principal responsable da deforestación. O mítico de, bueno, pois, bueno, lo voy a poner, sería unha especie de enmienda de decir, bueno, ti buscas non causar sufrimento, pero que resulta que estás causando outro sufrimento que non estás tendo en conta. O que faríamos con este argumento base sería engadirlle estas tres premisas, que sería un componente fundamental da alimentación vegana é a soja. Podería, non sei, o quero dicir, non sería necesario, pero bueno, asumimos que sí, que aquí todas as persoas que somos veganas consumimos soja. Despois, o cultivo de soja contribúe en grande medida a deforestación e o corolario sería a deforestación implica sufrimento para seres sentintes, humanos e non humanos. Entón, o que faríamos sería modificar, ou este cuñado pretendería modificar a nosa terceira premisa do argumento base. Unha alimentación vegana só pode conseguirse con prácticas que causan sufrimentos animais non humanos. Por tanto, chegaríamos ao mesmo de antes de que unha alimentación vegana é tan moralmente impermisible como unha alimentación non vegana. Despois o movimento é o mesmo, non aceptamos isto porque temos esta premisa implícita de que se o teño que facer para sobrevivir parece que está ben, que de novo está cuestionado, pero bueno, vamos a darlle
a razón aquí ao cuñado por cuestión do argumento, para salvar o argumento, e entón chegaríamos á mesma conclusión de que a necesidade de alimentarnos sería unha das excepcións á premisa 1 e que estaría moralmente justificado comer animais e plantas. Aquí, como poderíamos atacar desde a filosofía moral, desde esta cuestión dos argumentos? Indo ás premisas que introduce o cuñado 2, o cuñado ecoloxista, que sería que un componente fundamental da alimentación vegana é a soja. Xa dixen que incluso aunque agora pois saíse un estudo que dixese é que consumir soja é malísimo, o peor que podes facer é vai acabar nun hecatombe de sufrimento para todo o mundo. Parece que poderíamos seguir alimentándonos incluso sacando ese componente da alimentación, pero bueno, incluso ainda que pensemos que non, resulta que este mito de que o cultivo de soja contribúe en grande medida a deforestación, como que isto é culpa dos veganos e das veganas que están consumindo aí un montón de soja, resulta que xa saíron un montón de informes, como que está aí, de que a maior parte da... que sí que é certo que ten un impacto na deforestación, pero que a maior parte de soja que se cultiva, os terrenos que se utilizan para iso acaban sendo para alimentar o gando. Entón, pois, ao final, non é tanto que as persoas veganas estemos aí causando toda esta movida, sino que sigue formando parte de toda esta industria de explotación e, entón, pois, sería un argumento en contra da alimentación de ese cuñado, non precisamente en contra. De feito, creo que neste estudo dicía que son 6% ou algo así de toda a soja que se acaba cultivando acaba sendo para produtos, por exemplo, soja texturizada, este tipo de cosas, que o resto é para formar parte da industria cárnica. Entón, pois, por esta parte tamén gañaríamos a segunda batalla. O terceiro, mi madre outra vez, o cuñado nutricionista, vas morrer por falta de proteínas. De momento seguimos vivas, pero bueno, vamos a intentar tomarlo en serio e ver como poderíamos formalizarlo. Partiríamos do mesmo argumento base da sintiente. Hai máis, eu pois síntome máis cómoda coa da sintencia porque é o que máis lín e tal, así o que ten un pouco máis éxito dende o que lín é unha filosofía moral, pero bueno, podría haber máis. Aquí o que faría este cuñado 3 sería engadir outras premisas, que sería unha alimentación vegana conduce necesariamente a un déficit de proteínas e un déficit de proteínas conduce necesariamente, estaría establecendo dúas relacións de necesidade, conduce necesariamente a problemas graves para a saúde ou mesmo a morte. Entón, volveríamos de novo a facer o mesmo movimento de modificaríamos a primeira premisa e diríamos a necesidade de alimentarnos é unha das excepcións á premisa 1 entón está moralmente justificado comer animais. Como atacaríamos a isto? De novo, indo as premisas que introducen aquí o noso cuñado. Perdón, spoiler. Vale. Perdón, vale. Cuestión con isto, non me quero deixar nada porque este é moi interesante, o que máis tiven que discutir é na miña casa. Vale. O primeiro, a primeira parte da premisa non é necesariamente verdad, hai que establecerse como unha relación de necesidade de comida vegana e déficit de proteínas. Non hai tal relación de necesidade. Sí que é certo, personalmente tampouco vou aquí a dicir que non, que a min personalmente me resultaba pois moito máis fácil chegar a ese suposto a 2 gramos por día de proteínas cando estás comendo carne, é moito máis fácil por como nos restaurantes e nos supermercados tes todas as opcións do mundo de consumir animais. Pode ser certo que ao mellor tens que ter un pouco máis de cuidado se queres chegar a ese número perfecto de proteínas, pode ser certo que en algúns casos sexa máis inaccesible, pero en ningún caso hai unha relación de necesidade entre alimentación vegana e déficit de proteínas. Nin a contra, quero dicir, unha persoa que come animais e que consume animais pode ter tamén perfectamente igual un déficit de proteínas. Quero dicir, se hai 1 millón, bueno, xa é que sinto que todo o mundo vai saber isto, que estamos aquí, pero hai 1 millón de ingredientes e de todo que están cheos de proteínas. Eu penso que cando empecé a ser vegana, que estaba como super obsesionada coas proteínas, chegaba a comer como 100 gramos de proteínas ao día e movidas así, en plan, es que si non me voy a morir, tal, fácilmente, fácil para toda a familia. Bueno, quitando esta primeira cadea de necesidade, a mí parece moi curioso, especialmente, que se poña o foco nisto, non? Porque, por exemplo, non hai tal... Bueno, xa é que sinto que é un pouco todo que non estou descubrindo nada a ninguén, pero como que non está este foco posto na saúde e nos tantos gramos de non sei que, tantos gramos de non sei quanto. E isto non se fai no caso de xente que come produtos animais, non hai esa exixencia de haber as provas analíticas, entón parece moi curioso por esa parte. E tamén me parece curioso que sexa concretamente cun parámetro que parece que non é máis accesible, con unha alimentación baseada en animais, e non, por exemplo, noutros parámetros que aparentemente son máis importantes como a cantidade de fibra que consumimos, porque de feito fíxose viral hai unhas semanas ou algo así
era unha nutricionista, me parece que era de Estados Unidos, algo así, non estou segura, dicindo que realmente ninguén estaba morrendo de déficit de proteínas, vegano ou non vegano. Obviamente hai casos terroríficos de desnutrición e, por suposto, pero de unha persona que teña un déficit de proteínas de que, pois, tens que tomar 40 gramos e estás tomando 25. Non hai, aparentemente, aí gran movida, pero que, sin embargo, resulta que a principal causa de morte por cancro en homes e a segunda causa de biolóxicamente, bueno, homes, mulleres, xa estou lendo tal cual estaba dito no TikTok. A principal causa de morte por cancro en homes e a segunda principal causa de morte por cancro en mulleres era o cáncer de colon, que está moi relacionado con non tomar fibra suficiente e non ten nada que ver. A priori non hai como grandes enfermidades que estén pasando moitísimo en sectores da población que sexan veganos que estén relacionados con non tomar todas as proteínas que necesitamos no día. Simplemente me parece curioso, non pretendo como facer de menos a cuestión do déficit de proteínas, simplemente que me parece que revela algo bastante ideolóxico, que o foco este aí e non en patoloxías que verdadeiramente están levando a morrer a xente. Pero bueno, insistiría que non hai esa relación de necesidade, basicamente. Entón, o máis complicado, me parece a mí. O cuarto cuñado, o cuñado Rei León, obsesionado con esta idea de el ciclo sin fin que lo envuelve todo. Entón, que sería, joder, pero tú vas a la jungla y el león se va a comer a la cebra, o sea, entonces tú por qué estás aquí comiéndote unha lechuga, básicamente. Entón, este principio, o sea, o que volveríamos ao argumento base, o que se intentaría facer aquí sería, parece que o cuñado aceptaría a nosa primeira parte, pero engadiría alterar esta suposta orde natural de que hai alguén que se ten que comer outra persoa dependendo da especie que pertenzas. Por exemplo, esa relación de depredación, que coñecemos esta día de hoxe, alterar esa orde natural non sería moralmente permisible, incluso se evitalo implica causar sufrimento aos seres sentidos. E, por tanto, unha alimentación vegana, xa que unha alimentación vegana só podería conseguirse con prácticas que alterarían esa orde natural, chegaríamos á conclusión de que unha alimentación vegana non é moralmente permisible. Se estamos poñendo como peor moralmente alterar esa orde natural, incluso aínda que aceptemos que causar sufrimento está mal. Entón, eu penso que isto, a ver, isto é un tema moi grande dentro da ética animal e tal, pero por simplificar un pouco, e tamén porque para poder chegar eu a iso, porque tampouco teño moito, non son experta en nada, penso que pode ter dous trasfondos. Primeiro, detrás disto pode haber unha asignación de valor a un determinado estado de cousas polo xeito de ser o natural, o que creemos que é o natural, ou pode ter o trasfondo de unha crenza de que variar as relacións que existen hoxe en día entre as diferentes especies de animais levará a perder un suposto equilibrio que terá consecuencias malas para todos. É dicir, pode ser simplemente que estamos valorando o natural en canto natural independentemente das consecuencias, ou pode ser que digamos, non se pode alterar este orde natural, non porque sexa natural, sino porque alterar isto levaría a unha hecatombe terrorífica. Entón, no primeiro caso, no caso de que simplemente este tipo de persoas que creen que o natural é o bo e xa está, estaríamos, na miña opinión, ante unha valoración arbitraria dunha orde, simplemente por ser natural, como poderíamos tamén trazar analoxías con argumentos religiosos de valorar a orde divina e todo ese tipo de cousas. A resposta a isto, na miña opinión, sería clara, que sería, consistencia, é dicir, se vas a ter, na túa lista de valores morais, se vas a ter unha valoración altísima ao natural, exixiríase consistencia por que ao final nos estamos intervindo constantemente na natureza, estamos alterando supostamente esa orde inviolable. Por exemplo, sen ir máis lonxe, pouco controvertido, curamos enfermidades, se o que queremos facer é non intervir, porque estamos curando enfermidades e non estamos aceptando que iso forma parte do natural supervalioso. Parece que aí sabemos que é máis importante reducir o sufrimento e non preservar o que está pasando porque así o quixo Deus ou algo así. Tamén un millón de exemplos, construir cidades, no lugar de ternos extinguido, que sería, a lo mellor, se non tiveremos feito nada deste tipo, o que teria pasado, este tipo de cousas. O cuñado aquí podería querer facer como un seguinte movimento, decir, non, pero estas intervencións que ti dis, sí son naturais, pero a de ser vegano non sería natural. Podería dicir que todo este tipo de cousas, de a medicina, as cidades, as grandes industrias e tecnoloxía e tal, estaría ben, porque sería unha consecuencia das nosas habilidades naturais, de racionalidade e toda esta movida, pero entón aquí a resposta parece que todavía é máis clara, é dicir, se xorde da mesma habilidade, racionalidade, capacidade de pensar e todo o que implica. De isto xorde tanto a capacidade de explotar os animais
como a capacidade de darnos conta que non deberíamos facelo. É dicir, precisamente porque somos quen de reflexionar sobre este tipo de cousas e porque somos quen de falar da sintiencia, por exemplo, somos quen de falar do sufrimento, quero dicir, se unha cousa como a explotación xorde das nosas habilidades, entón é natural, entón é boa, tamén un razonamento antiespecista xordería das nosas capacidades de raciocinio e, por tanto, sería natural e, por tanto, non debería ser malo. Entón, como que, incluso valorando o natural, incluso aceptando que o natural é o mellor, non parece claro porque hai que trazar unha liña entre explotar é o natural e non explotar non é o natural. Isto co primeiro posible trasfondo de aquí estamos falando dunha orde que é boa en si mesma. En canto ao segundo, de esta idea de que sería moi peligroso deixar de consumir animais porque isto levaría a destrucción do equilibrio, entón toda a terra sería un caos, tal. Vou intentarme quedar exclusivamente no consumo de animais para comida e para roupa, e non noutras discusións de intervención, penso porque tamén se van a mencionar un pouco despois, e tamén porque me parece un temazo do que non teño nin idea, e non son capaz de abarcar todos os argumentos, entón vou me quedar simplemente neste ámbito. Aquí o que estaría dicindo aos cuñados sería que incluso, aunque a maneira de reducir o sufrimento dos animais fose levar unha vida vegana, esa reducción do sufrimento podería ser superada pola necesidade de manter un equilibrio, porque se supón que xusto ese equilibrio que temos agora é o que vai ter as mellores consecuencias e tal. Entón, o que eu me preguntaría aquí é por que creemos que todas as intervencións que fixemos na suposta imaxe esta idílica salvaxe do mundo que temos, ata chegar a onde estamos hoxe, non afectaron a ese equilibrio crucial, pero deixar de comer animais si o faría. O seja, xa cambiamos a nosa posición nas cadenas tróficas, estas cousas, parece que xa coas nosas intervencións agora estamos comendo animais que nunha situación máis salvaxe non estaríamos facendo, estaríamos sendo comidos. Estamos utilizando as nosas habilidades para variar estas relacións, entón, por que creemos que estes procesos non nos desequilibraron? Porque pensamos que o estado de cousas que acabamos de crear coas nosas intervencións non é problemático, pero que o estado de cousas que resultaría con outras intervencións, como por exemplo, deixar de consumir animais, sí que sería problemático. O seja, que fai que un estado de cousas como o que temos agora, de que a maior parte de xente consume animais, sexa equilibrado, e outro estado de cousas resultante de que a xente deixase de comer animais non estaría equilibrado? Mais alá de, a mí o único que me parece é a comodidade dos humanos, quero dicir, por que consideramos que se agora vamos a deixar de consumir animais vai ser o desequilibrio, pero agora, incluso sabendo todo o sufrimento que hai, incluso sabendo que hai especies que simplemente se crían para matalas, o seja, por que iso non é un desequilibrio, pero de repente deixar de comer animais si o sería? Como que a cuestión sería facer aí presión nese argumento. Agora vamos ao meu favorito personal, que sería o cuñado catastrofista. A mí sempre me fai moitísima gracia, que diría que sería de comentarios do tipo de que comerías se estiveses nunha illa deserta, que comerías se estiveses no medio da xungla, que comerías nunha situación catastrófica de apocalipsis total, te quedas solo no mundo, tal. Ese tipo de cuñado. Entón, volvemos ao noso argumento principal. Aquí parecería que o cuñado podría dicir, vale, isto ben, pero que hai outro argumento por outra parte que nos di que os nosos razonamentos morais só son válidos se son válidos en todas as situacións. E que nunha illa deserta ou apocalipse tal, o razonamento moral que establece a impermisibilidade de alimentarnos de animais en tanto seres sentientes non sería válido, eso sería o que diría o noso cuñado, e, por tanto, como habería unha situación, ao menos, na que non poderíamos manter ese razonamento moral, a impermisibilidade de alimentarnos de animais en tanto seres sentientes non sería unha conclusión moral válida, porque nun deses casos, según este cuñado, non o seguiríamos. Entón, habería que poñer presión neses dous puntos. Aquí podense dicir varias cousas, vou intentar ser breve. Podemos decir simplemente que sí que seguiría sendo válido, de feito, houve moitas persoas dende a ética animal que defenderon ideas da necesidade de sacrificarse, neste caso, de que non te dá dereito por ser defensa propia ou por sobrevivir ou que sexa, non te dá dereito aínda así, incluso aínda que estés nunha situación, límite, etc., aínda así non terías dereito moralmente a matar un animal e comelo. Poderíamos dicir, como segunda opción, poderíamos simplemente engadir unha consideración ao argumento que establecese que nesas situacións extremas nas que verdadeiramente non habría outra alternativa, tal, non sei que non sei canto, pois estaría permitido nese caso, sería bastante controvertido. Pero o importante neste caso, nos demais, eu penso que a maioría de nós
no 100% do noso tempo, o 99% do noso tempo, non imos estar en ninguna situación na que sexa unha cuestión de vida ou morte comer carne. Pero, bueno, poderíamos engadir esa consideración para salvar desta crítica moral do noso cuñado, ou poderíamos soster que seguiría sendo válido e, en lugar de decir me sacrificaría, diríamos actuaría de xeito inmoral. Se eu en algún momento da miña vida vou volver comer carne porque o necesito ou polo que sexa, son eu a persoa que estou facendo mal, non é que o meu razonamento deixe de ser válido, como ocorre con outros moitísimos crenzas morais que temos e que non seguimos en todo o momento. Bueno, a idea de fondo con isto é que calquera destas tres posibilidades de responder ao noso cuñado mantería a obriga ou a razón de peso de levar unha vida de non alimentarse con animais e de non consumir animais nas situacións nas que nos atopamos a maior parte do tempo, que non son deste tipo de emerxencia. A idea ainda máis fundamental que eu penso que está detrás de todo isto é que se levamos este esquema de pensamento fora da cuestión do antiespecismo, incluso as persoas que insisten en defender razonamentos especistas, lle resultaría raro este tipo de obxeccións. Por exemplo, se consideramos que é impermisible, temos unha razón moi forte, é impermisible non cuidar da familia ou das fillas ou das amigas, por poñer algo pouco controvertido, nos guiamos o noso comportamento por esa regra todas as veces que teñamos a oportunidade de coidar a familia e as amigas. O sea, xa non sería lóxico pensar que non hai que coidar delas en ningún momento, cando podemos facelo, porque pode ser que en algún escenario catastrófico non sexa a mellor opción ou non sexamos quen de facelo ou fagamos mal. O sea, supónse que moralmente nos importa ter o mellor impacto posible no mundo e supónse que facemos as cousas como creemos que están ben sempre que as circunstancias non o permitan. En lugar de intentar defender que como pode que as circunstancias non o permitan, entón como que o que está ben xa deixa de estar ben. É como un xogo lóxico un pouco extraño que cando rascas un pouco é unha falacia, o sea, non hai nada detrás disso. O sea, actuamos así. Nosotros cando intentamos actuar moralmente intentamos facer o que está ben, sabendo que hai algunhas circunstancias na que ao mellor non poderíamos facer, en moitos casos, e non por iso deixamos de pensar que sería o mellor que temos que facer. Por outra banda, pode ser que aquí o cuñado non este falando tanto de aquí o teu argumento deixaría de ser válido porque hai un caso no que non farías, sino que pode ser que simplemente este poñendo a atención na idea de que sería moi difícil manter unha alimentación vegana nun escenario máis catastrófico ou máis natural, como describían algúns. Cabería, se fose así, se fose esta intención do cuñado, darlle a volta a pregunta e preguntarle ao noso cuñado como ia manter a súa inxesta de 300 gramos de carne ao día nese escenario catastrófico. O sea, se eu non vou a topar un bloque de tofu na illa deserta, ti non vas a topar un paquete de salchichas na illa deserta. Non vou pasar. Entón, logo pode haber unha terceira opción, pero xa non me vou meter moito porque xa sería como no cuñado anterior. Pode ser que esta obxección vaya na liña de a desexabilidade de facer o máis natural, o que faríamos como neste estado de natureza mítico de estos filósofos políticos de que hace el hombre en estado de natureza. Non queda claro se vai nesa liña porque, no caso das persoas veganas, deberíamos abandonar as nosas ideas e guiarnos hoxe polo que faríamos nesa pretendida orde natural, pero o cuñado podería manter hoxe unha alimentación que se sostén sobre industrias gigantescas, relacións de depredación que nada terían que ver co que sucedería nese estado de natureza, na illa deserta ou no medio da xungla ou na apocalipse. Xa postos a imaginar o que de verdade sucedería nesas circunstancias adversas ou que algúns chamarían como máis naturais, é probable que nin sequera tivésemos a oportunidade de decidir comernos ningún animal, porque nesa orde natural, tanto eu como o cuñado estaríamos en moitos casos máis cerca de ser víctimas da depredación que depredadores supervivintes. A resposta realista a que farías nunha illa deserta neste sentido sería morrer comida igual que a ti, seguramente. Xa está. Bueno, moitas grazas, Vero, por cuñados. Bueno, non sei se se entende moi ben, hai como moitas cousas nas que, por exemplo, no penúltimo cuñado así estaríamos falando tamén dos conflictos entre perspectivas ambientalistas e tal, intentei como sair un pouco do paso e quedarme un pouco máis con como se formalizaría isto, pero se hai dúbidas e tal, o sea, é totalmente aberta a crítica. Sí, bueno, está aberto a se alguén quere facer preguntas, dúbidas sobre cuñado ou sobre a túa mãe, porque realmente ao final mencionabas máis a pobre mãe. Es guai, me cocina tofu e tal, pero es bióloga de las madres. Eso non sei se alguén se anima a preguntarlle algo a Vero. Pode ser críticas tamén. O a
aclaracións, porque claro, seguro que hai moitos conceptos que non... Nada, no argumento das plantas Sí. simples, que eu teño uns amigos que sí que son de las plantas siempre, eu vi documental e tal, lín de algún lado, non sei, por así, que, bueno, que se a desforestación é pola agricultura intensiva debido á ganadería, nese caso tamén sería moralmente peor comer animais, porque os animais, por exemplo, as vacas, pesan 600 kilos, non? Ou tal, o equivalente que comen plantas, que simple, non? Sendo veganos, pues comeríamos moita menos cantidad de plantas tamén. Para añadir eso. Sí, outra resposta máis. O sea, non queda vivo por ninguna parte aquí o... Voy a dejar este que me parece moi evocativa. Alguna pregunta máis? Sí. Intento decirlo porque no hablo bien español, pero hay una teoría en Italia, sobre Italia, que dice que las almejas y mejillones puede ser que no tienen el sistema nervioso y se pueden comer, así que hay algunos veganos que los comen y algunos que no. ¿Cuál es la opinión general sobre esto? Falando por mí, eu penso que isto ao mellor é mellor que cada quen diga o que pensa, se hai alguén que ten unha opinión clara sobre isto. Eu no meu caso prefiro xa dixen ao principio, non teño nin idea de ciencia, máis alá das cousas que vou lendo, pois se leo un paper de ética animal, pois teño que entender conceptos como a sentencia, esas cousas. Queres que te hablen en castellano? Sí. Perdón, vale. No, entiendo. Entiendes gallego? Sí. Vale. Entón, iso, que non sei a ciencia que hai detrás, eu penso que hai indicios para pensar que sí que teñen sintiencia, incluso aínda que non a teñan ou que a teñan nun menor grau ou que sexa, eu personalmente prefiro como errar no lado da precaución ou algo así que se di totalmente anglicismo, é en plan como prefiro curarme en saúde, prefiro non facelo por si acaso. Tampouco me parece que comer mexillóns me fose a aportar nada, quero dicir, non é como que eu dixera é que se poidese comer mexillóns isto sería moito máis hostible para a miña vida e podería ser vegana toda a vida. Non penso que me vai pasar nada así. Entón, a miña resposta persoal sería iso. Primeiro, que entendo que sí que hai indicios de que o poden ser ou que, polo menos, hai algunha forma de sintiencia e incluso, aínda que non se saiba, eu prefiro pois, non facelo por si acaso porque tampouco, quero dicir, é que non estamos na illa deserta, esas cousas, podo estou perfectamente sin comer animais, entón... Pero sí, o sea, sí que vin, e coas ostras tamén me parece que había xente que hai como unha gran movida de veganos que comen ostras, sí. Non sei se hai como opinións diverxentes ou tal, un pouco... A mí me gusta pensar sobre esto, que muchas veces lo que hay detrás de que tú comas, por ejemplo, mejillones, es el argumento que tú escoges a la hora de ser vegano. Entonces, porque a lo mejor eres vegano porque te dan pena los animales y ya está. En plan, piensas, me dan mucha pena, no quiero comer animales, y como estos no sienten, pues ya sale de mi argumento. Mi decisión no era porque yo soy una persona antiespecista y pongo a la misma altura absolutamente de los animales. Simplemente es que hay unos que me dan pena. O sea, tú puedes ser vegano y ser especista igualmente, en algunos sentidos, o tener intenciones especistas. Entonces, yo creo que hay un papel que juega pues con qué condiciones morales pues tú estás comprometida a la hora de pues, ser vegana o no ser vegana, ¿sabes? Y pues está mejor o peor pues dependiendo de lo que tú creas detrás de tu decisión. O sea, eso es lo que yo creo un poco. Eso daría tamén, bueno, sin poner tampouco moi pesado con filosofía moral, pero sí que daría tamén como para falar ao mellor de dos grandes plantexamentos de ao mellor posicións deontoloxistas, éticas kantianas e así. Pode ser que se guíen máis por unha premisa de pois non consumir ningún produto que veña de animais, punto. Entón, desde esas perspectivas sí que, aínda que despois se demostrase, sabes, como que non descansen dando na sintiencia, senón como nun planteamento deontoloxista de non consumir animais, para as posicións consecuencialistas o mellor sí que podería ser máis problema, porque normalmente pois tenden a descansar en cuestións de reducir o sufrimento e tal. Entón aí falaríamos de sintiencia, entón que pasa se estas especies non teñen sintiencia. Pero bueno, para mí, simplemente como para apunte friki de filosofía moral, por aí podería haber diferentes argumentos, pero eu penso que ainda de plantexamentos consecuencialistas non hai necesidade de tomar o risco de facelo. Alguén ten unha aportación máis ou pregunta? Yo sí. Dale. Bueno, yo fui vegetariana muchos años, pero tuve que dejar por temas de salud, porque también soy celíaca.
Y para mí, por ejemplo, comer mejillones fue en el momento en el que sentía que mi cuerpo estaba respondiendo muy mal a ser vegetariana y fue el momento en el que era eso o empezar a comer carne y era una opción que yo no veía posible. Entonces yo creo que también el tema del veganismo y el vegetarianismo también hay respuestas muy diferentes del cuerpo de cada uno y yo creo que obviamente no puede ser un argumento sólido, tan sólido como otros que por ejemplo has expuesto, pero sí creo que pues la respuesta que puedas tener a nivel corporal o cómo tengas tú que adaptar la dieta según tu cuerpo también es algo importante y yo por ejemplo no comía mejillones por gusto, pero porque era la única forma de obtener ese hierro que necesitaba antes de fallecer. Entonces pues eso. O sea, El agradezco tema mucho personal de porque... la dieta. Pues No, es sí. importante. O sea, pensando agora sobre iso, claro, intentei como facer un pouco, non combativo, pero como un pouco así tajante, pensando nunha posible conversación con este tipo de cuñados para ter como argumentos sólidos, pero penso que sí que foi un pouco... A ver, é fácil ao final caer como, antes de nada, como clasista e elitista, entendo que hai moitísima xente que xa por cuestión... Bueno, aínda que eu teño un pouco de conflicto con isto, porque eu non me gasto máis diñeiro agora en comer que cando comía carne, nin moitísimo menos, entón teño un pouco de conflicto, pero sí pode ser perfectamente que teña un componente de clase de capacidade económica en algúns casos, e tamén de saúde, de que a verdade é que non tiven nada en conta e que pode haber xente que non poida por saúde, pues, nada, simplemente como dicir que esta é a miña posición de como eu, dende a miña perspectiva, sacaría argumentos, pero pode haber outros que non son desde unha perspectiva de cuñado, senón de vivencias reais. Sí. A hora de rendirte ante esa imposibilidad de seguir sendo vegana, te asesoraches con xente que de verdad se dedica a esto, especializada, por exemplo, alguna nutricionista vegana especializada que te pudiera axudar? Porque, non sei, eu conozco algunha que se tratou algún caso así, efectivamente seguiu sendo vegana. Non conozco o teu caso, nin conozco o caso desa persona, solo me contaron. Sí. Entonces, por eso pregunto. No, yo, bueno, no acudí a ningún nutricionista vegano porque ya estaba en un momento en el que tenía que hacerme una analítica y ya pues los médicos me dijeron que era muy complicado que yo siguiese una dieta vegetariana, pero sí que de alguna forma mi cuerpo necesitaba, o sea, empecé a tener que comer carne un poco porque, no sé cómo explicarlo, pero me lo decía un poco el cuerpo, ¿sabes? No sé cómo... É que eu te digo que cando eu empecé a ser vegana me daban por morta todos os médicos, sabes? Ningún me decía que eso podía ser posible. Tamén te digo que foi, xa son moi maior, o mellor 28 anos que non como carne, me refiro. Antes sí era vegetariana, pero me refiro, para chegar a ser vegana non me daban por morta, e o mellor por ter unha boa persona, alguén que sepa de verdad, que sea un profesional vegano e non un profesional que pensan que vivir sin carne é morir, sabes? Non digo no teu caso, pero igual no teu caso, se tu No, sí, pero sí que se notó asesorado, que... claro, porque igual non comías o que tenías que comer porque non te dixo que, por eso me refiro, non sei, No, sí, pero a sí, veces os especialistas, non os médicos normales que dicen que unha persona vegana se vai a morir, sabes? Me refiro, a veces ahora hai outras personas que se dedican a eso que igual podían ofrecerche cousas ou decirte alimentos que ti desconocías, non sei. No, sí, yo soy consciente de que tendría que hacer un esfuerzo el triple de grande para poder ser vegana, desde luego, vegetariana no tanto, pero sí que decidí tomar un tiempo, que sigo ahora mismo, pues comiendo carne, pero sé que no voy a comer carne para siempre. Pero, por ejemplo, o sea, sobre lo que estaba diciendo me pareció muy interesante porque este año conocí a un chico de mi clase que es un chico trans y que es celíaco y es vegano. Y en la hormonación, de alguna forma, nivelaba los niveles de hierro de tal forma en el que podía ser vegano porque tenía exceso de hierro por las hormonas, siendo celíaco. Y nada, o sea, me pareció muy interesante como esa... Por eso digo que, o sea, a nivel personal también hay casos que es muy curioso las diferentes respuestas del cuerpo. Sí. No, guai, o sea, me parece interesante tamén a cuestión de como funciona, como se perpetúa toda a explotación animal dende o aparato dos médicos e todo este tipo de cousas, está como moi enraizado.
é o automático, facemos equivaler comer carne con saúde, bueno, é que, a ver, seguimos os datos e como totalmente loco, pero bueno, é igual, que sí que se fai iso dende moitos médicos, o de vas a tener problemas de salud fijo, tamén como entrando xa en cuestións filosóficas como se concibe a saúde, todo ese tipo de cousas, cales son os parámetros que decidimos que vai facer que somos como persoa sana, pero bueno, que sí que penso que hai particularidades personalmente, ya que me dan el micro, eu personalmente no caso de coñecer a persoas, intentar que sexan veganas, tal, non suele funcionar moito de culpabilizar e tal, entón, quero dicir que sinto que o estaba facendo con isto e que non era a miña intención de culpabilizar ni nada, e dicir, si non haces todo esto es que eres super inconsistente, non pretendía culpabilizar, non creo además que en cuestiones de impacto sea lo mejor, entonces pues, que entiendo totalmente que haya casos y tal. Y que me alegro de que haya cada vez más opciones como nutricionistas veganos y cosas así, que está bastante bien. ¿Alguna pregunta más o aportación? Yo el tema de... Bueno, ya que nos metimos en esto, eu vou falar dunha perspectiva que é a miña, que é nivel combativa. Que a mí me pasa moito, pois, se ti te sentes mal agora por dar a charla, non te sentes mal, porque creo que nos pasa a todas, e que moitas veces, como levamos moitos anos en isto, e por riba estamos metidas en tema de antiespecismo activista, xa se dando charlas ou indo a granxas e vendo os horrores que hai sacando animais, e iso máis se lle pos cartos e te xogas o físico, moitas veces a liberdade, porque xente que entra en espazos a rescatar animais, pois podes xogarcha, e despois unha persoa pois te ven así tal, como que te entra un pouco non sei, como que ferves, pero realmente a mí me ten pasado que me chega unha persoa e me di non, é que eu non son porque teño un TCA, e claro, eu vou cun discurso como moi incendiario, pero despois me dan iso e, claro, teño que darme un punto na boca, porque nin sei do tema, nin quero meterme na túa vida, nin en toda a saúde, nen moito menos. É certo, existen médicos e todo iso, pero, claro, tal e como está a sanidade, que costa encontrar cita para o oftalmólogo, e moitas veces tamén, inda que teñas todo a favor, teñas cartos para ir a un espazo privado, que sexa tal, non temos a forza. Sí. Que a vida son moitas cousas. Creo que eu tamén comparto un pouco a túa visión de que ser comprensivas, dentro do que hai que selo, si que dar certos espacios, pois iso, dar estas charlas, e falar e tal, e coñecer outras realidades, por exemplo, pois iso, unha persoa celíaca tamén que... Eu coñezo xente que é diabética, celíaca, e vegana. Pero claro, esa xente pois invirte moito tempo en pensar a comida, os gramos, tal, non sei que, non todo o mundo ten o tempo real, en plan, se tes 2 traballos e chegas e o primeiro que tes que comer calquer merda, ti non tes nin o tempo físico, nin a forza mental como para facer ese esforzo, porque por desgracia o sistema nos arrastra. Nada, un punto tamén de iso, de a veces revisarnos nós mesmas, porque xa digo, a mí me pasa, eu sei que froito da frustración de saber que moitas veces cando facemos algo pois non ven ninguén, que dixemos cando arrancamos a charla, estamos sorprendidas de que veña xente, sabes? Pois imagínate na rúa que recibes iso, facemos un activismo moi light nosotros, de estar na rúa presentándose a xente e tal, e ainda así recibes insultos, ameazas, a veces intentos de agresión. Claro, cando te chega alguén, en plan, por favor, dame o carné de aprobación vegana, que parece que che contan iso un pouco, pois eu non como yogur 3 veces a semana. Ferves, e non o podes evitar, e moitas veces non é por mal, é porque a túa realidade contrasta moito con outras que ti pois podes invisibilizar ou pensar que son situacións máis sinxelas, cando realmente non sabemos nada da vida da outra persoa. E xa me calo. Sí, o dos é un punto super interesante, porque xusto creo que falábamos a mí parece unha intersección super interesante, porque eu, por exemplo, cando, bueno, sempre tive unha relación coa comida curiosa, de restricción sobre todo. Entón, claro, eu sorprendíme moitísimo, porque cando empecé a deixar de comer carne, eu o que sentía era como que a miña cabeza non era polo mesmo motivo, pero estaba reactivando un parámetro de restringir a comida. Entón, eso foi un pouco sigue sendo un pouco complicado, entón aí sí que, quero dicir, para min personalmente non significa que teña que volver a comer carne, porque tamén, pois eso, non teño outro problema de saúde e tal, bueno, moitos privilexios e tal, e entón eu ao mellor o teño máis fácil que outra persoa, pero sí que é unha movida, sobre todo no momento de querer estar nun déficit calórico. É tan fácil estar nun déficit calórico comendo unha pechuga de pollo que
si me tengo que poner a medir los garbanzos, sabes? O sea, que é igual de, quero decir, é igual de fácil e se pode conseguir igual. Eu personalmente son super vaga con iso, entón a min resultaba máis complicado. E sí que é unha movida, sí. Isto, bueno, non sei, perspectiva interesante lo de este feas. Non sei se alguén quere dicir algo máis. Bueno, pues digo outra cosa máis, que tamén aquí en España o lobby da carne, o lobby ganadero é moi fuerte. Eu me acordo fai 20 e pico anos ir a Holanda, entrar nun restaurante ou nunha bocatería e ter xa a carta especial para personas con problemas, que aquí non as hai agora en algún sitio, sabes? Entón, os medios que se ponen noutros lados non ten nada que ver aquí non tes opcións. Moitas veces vas a comer a unha bocatería e si queres un cacho de pan e non sabes ni siquiera se leva un urgente de 471 que é de origen animal, me refiro, sabes? Bueno, un exemplo así, que en España é moi difícil calquera que se salga dos parámetros normales poder facer o que realmente quere. O mellor noutros países sí temos moitísimas máis posibilidades. Non escuché o último. No, digo que ocurre moitas cousas, que se xunta eso, poder da industria, o sistema capitalista, os intereses que hai, claro, habrá médicos que de boa fe que si dicen, oye, que este, pero claro, que eles non son conscientes de que o sistema empuxa a decir tal, sabes? É complicado, é que sí que somos privilexiados no sentido de que somos privilexiados e non, porque bueno, tamén hai moita xente no activismo e xente que vai sair do mercado por ética e o jogar contigo moi complicado, xente que por exemplo xe que me considero unha privilexiada, non podemos comunicación nos supermercados, hai, sabes, que busca estar xente que empezou con media de 14 anos que o cabía de garbanzos non sei máis. Bueno, tamén depois é unha postura tamén grande a vida, de que unha forma de loitar contra o sistema tamén temos a mano, hai que decir. Pois sempre está guai falar desde a nosa posición, como ao final tamén estamos en Galiza, España, Europa, non é o mismo o noso como funciona a nosa sociedade que outras, non por non caer sempre no tema colonialista e tal, non comparar a nosa sociedade hipermega capitalista, especista, todolosistas que outras sociedades que teñen unha relación cos animales totalmente diferente. Por exemplo, o tema TCAs e todo eso é outra loita máis, non? Que intersecciona o veganismo. Non podemos decir, non, se tens un TCA, a mí dame igual, tens que ser vegano. Entonces aí estás oprimindo de outra forma ou non sei agora como está o tema nos cárceres ou nos psiquiátricos ou demais que vamos a exigirle un veganismo a unha persona que está, por exemplo, como se di, tutelada evidentemente en contra da súa vontade e que o seu tutor non lle permite, por exemplo, ser vegano. Entonces vamos a asinalar a persona que non é vegana porque non lle deixa. Ao final son todo millóns de casos, como que ás veces hai que ter cuidado de poder expresar a raiva, pero tendo en conta outras vivencias. Vale, encántame o ton pesimista que sempre acaban tendo estas charlas. Gústame moito. Entón, bueno, como vou pechar aquí o debate para logo darlle espazo ás nosas dúas compañeras e logo nas dúbidas podemos seguir sacando estes temas. E se vos parece ben, podemos facer como levamos a metade, 5 minutos de descanso. Se queredes consumir algo arriba, vai para a llentalla, que é importantísimo polo espazo que dá, e se consumides aquí, pois axudadenos a nos a Aga. Entón, bueno, non sei que hora é, ás menos 25 volvemos a empezar coas dúas charlas que quedan. Que quedades na charla, porque, bueno, realmente entendo que foi cansado, levamos xa moitas charlas, entón tamén moitas grazas a ti, Emma, porque facer a última charla sempre é complicado. E nada, bueno, que dicir de ti, Emma, bueno, simplemente que, claro que somos moi amigas. Entón só podo decir que sou unha persoa preciosísima. Entón, como presentación, que Emma é preciosísima. Bueno, é dicir que tamén é moi interesante o seu proceso, porque, bueno, justamente empezou traballando temas de ética animal, justamente como Iria, como Óscar Horta, e foi entrando
en temas tamén de feminismos, e agora está tamén traballando con Katia Faria. Entón que realmente é interesantísimo todo o proceso que estás tendo a nivel académico, e creo que é moi interesante a charla porque, bueno, creo que condensa un pouco tamén a túa viaxe de investigación e teórica e os teus intereses. Entón, nada, que des todo o espazo e agradecerte moitísimo que estés aquí. Bueno, pois eu o que vou falar hoxe é un pouco propoñer unha lectura crítica de como podemos abordar dende o feminismo a ética animal. Entón, bueno, vamos a empezar un pouco falando de cuestións históricas, porque a alianza entre o feminismo e cuestións antiespecistas non é algo novo, senón que na historia podemos encontrar distintos exemplos de persoas que intentaron establecer conexións entre as violencias sofridas polos animais e as violencias sofridas polas mulleres. Entón, aquí como podemos rastrexar no século XIX, no século XX, e despois onde máis podemos encontrar como este rastrexo do que serían distintas autoras feministas que intentaron falar sobre a cuestión animal, podemos atopar sobre todo na obra de Carol Adams, que na política sexual da carne pois ela fai como unha lectura de como históricamente se fixeron estes paralelismos, pero un dos problemas que podemos atopar, por exemplo, en toda esa recuperación da tradición histórica feminista, sobre todo no século XX, cando se fala das sufraxistas, pois sería todo este problema de que ao final estamos recuperando pois eso, unha tradición blanca, occidental, de clase media alta. Entonces isto por si xa é problemático, porque tamén suporía que se invisibilicen que o feminismo, por desgracia, mantivo moitas complicidades con distintos dispositivos de poder, como pode ser pois eso, o colonialismo, cuestións racistas. Entón, pensalo deste modo pois ten a problemática de xustamente esconder como esas complicidades con outros dispositivos de poder. Entón, unha das ferramentas que podemos utilizar a hora de abordar a cuestión animal é a interseccionalidade, que a interseccionalidade non é algo en realidade académico, senón que a interseccionalidade parte das loitas do feminismo negro, pero tamén hai autoras que intentan complexizar este poñer orixen únicamente no feminismo negro, porque tamén foron moi importantes as contribucións do feminismo indígena e das loitas indígenas e tamén o feminismo chicano, porque a interseccionalidade é sobre todo pois isto unha corriente que parte principalmente do feminismo negro, pero no contexto estadounidense. Entón, cando falamos dende outros lugares, ten unha traslación un pouco difícil, porque obviamente non é a mesma historia en cada país. Entón, se ben existen pois como distintas contribucións á hora de artellar o que ven a ser a interseccionalidade, realmente foi Kimberlé Crenshaw quen acuñou o concepto, pero realmente o que facer interseccional é previo que este concepto se acuñara. Ela sobre todo o facía dentro dos estudos legais para intentar ver un pouco como intentar abordar determinados casos entendendo a raza e o sexo, o xénero como algo separado era un error. Entón, a interseccionalidade, se ben parte de todas estas tradicións, pode ser entendida como unha ferramenta, que realmente o que intentaría poñer de manifesto é que as distintas loitas sociais non son algo separado. Normalmente se entende sobre todo a interseccionalidade partindo de análisis de identidades ou partindo de subxetividade, pero realmente a interseccionalidade tamén pode ser empregada non só para isto de falar de identidades ou para falar de como é a experiencia dunha muller afroamericana ou como é a experiencia dunha muller xitana en España agora mesmo. Tamén habería que falar do feito de que todos nós temos categorías e todos nós estamos tamén marcados por esas categorías, non só as persoas que son subalternizadas. Entón, cando falamos de interseccionalidade, sí, podemos utilizala para estudos de identidade, pero realmente tamén pode ser unha ferramenta que empreguemos para un estudo macro.
É dicir, para falar de como as distintas discriminacións ou os distintos eixes e categorías funcionan de forma conxunta. Xustamente utilizar esa ferramenta para explorar en que sentido funciona de forma conxunta. Sin embargo, cando se fala de interseccionalidade, habería como un uso que parte máis de entender como as categorías como cousas estancas, é dicir, por un lado teríamos a raza, por outro teríamos o xénero, por outro lado poderíamos falar da discapacidade, e esas categorías serían como algo separado. Sin embargo, aínda que hai xente que baixo o término de interseccionalidade fai isto, realmente o propio que facer interseccional intenta rexeitar esa forma de entender as categorías e as discriminacións. Entón, cando falamos de co-constitución ou de interseccionalidade como co-constitución, o que estamos dicindo xustamente é iso, que as categorías non son cousas cerradas, non son compartimentos estancos, e por iso a loita contra o racismo, a loita contra o especismo, a loita contra o sexismo non son cousas separadas, senón que estas categorías responden a un entramado estructural e se configuran conxuntamente, é dicir, unhas categorías estarían incrustadas en outras. Isto é algo que vamos ver un pouco máis con algún exemplo para que se entenda, pero isto é cando falamos de ecoconstitución, xustamente falamos desto, de que os distintos eixes se coproducen, entón que funcionarían dentro dun mesmo sistema, pero que non podemos entendelas como algo aparte. Sin embargo, cando se fala de interseccionalidade, poucas veces se mete a especie como unha categoría que sería útil para un análisis interseccional. De feito, poderíamos dicir que a especie é a categoría olvidada dentro dos análisis interseccionais. Entón, de un enfoque interseccional que intentara abordar a cuestión animal, xustamente falaríamos disto, de que o especismo non poderíamos non telo en conta porque todas as lóxicas de dominación comparten unha forma de funcionar. E a construción dunha categoría suele implicar que se usen outras, porque non é algo estanco, senón que son procesos históricos, tamén situados xeográficamente, nos que estas categorías se van coproducindo. Entón, aquí o que tamén se fala moito é de que o binario humano-animal sería fundamental a hora de falar de como funciona a lógica moral e política, de quen conta, de quen está excluído. Entrando un pouco máis no que implicaría meter o binario humano-animal dentro deste análisis interseccional, ao final o que se intentaría, igual que pasa con todas as outras categorías, é dicir, cada categoría sufriu como un proceso de intentar desnaturalizala, de decir, por exemplo, que a raza non é algo que exista no sentido científico, sino que a raza é unha construción sociocultural que vai variando históricamente, que vai variando en función de cada país, de cada sociedade. O mesmo pasou con todo o sistema sexo-xénero. Pois esta mesma operación é tamén a que se intenta facer en certo sentido respecto ás categorías de humano-animal, que ao final non serían como algo biolóxico, senón que o que nós pensamos que é humano ou que é animal forma parte tamén desta construción sociopolítica, non é algo simplemente dado. Entón, cando se ten en conta o binario humano-animal, o que se está dicindo é que ao longo da historia este binario humano-animal non só afectou aos animais non humanos, senón que tamén afecta a todos os seres humanos. É por iso que o humano é simplemente unha construción que vai variando, pero moitas persoas quedan excluídas da humanidade, o que tamén evidencia que, por exemplo, cando falamos da categoría de raza, ou cando falamos da raza entendida como un construto sociocultural, non como algo que exista en termos biolóxicos ou científicos, senón que cando falamos, por exemplo, da raza, a raza tería como un componente esencial xustamente iso, pensar en términos do binario humano-animal. Entón,
os procesos de racialización sempre suelen vir acompañados, por exemplo, de procesos de animalización. Entón, os procesos de racialización e de animalización justamente partirían desto, de decir que hai determinados seres humanos que, por mor da súa raza, non son seres humanos en sentido pleno, ou que son subhumanos. Entón, cando nós facemos análisis político falando das realidades discriminatorias e injustas que só afectan os seres humanos, o que sucede é que nesas categorías o binario humano-animal é algo esencial. E, por exemplo, cando pensamos en prácticas que deshumanizan a seres humanos, a deshumanización como proceso realmente só é posible porque hai unha lógica especista, un binario humano-animal, é dicir, se non existira un grupo de animais que nos consideramos que están fora do ámbito moral e que se pode facer con eles o que queiramos, non habería deshumanización, porque non habería unha forma de quitarche o humano e dicir, eres como un animal. Entón, todos estes procesos, ao final, son cousas que están moi conectadas e cando estamos falando de todas estas cuestións, por iso é importante falar tamén de especismo, por iso é importante falar do binario humano-animal, porque ao final articula tamén as injustizas e discriminacións que sufren os seres humanos. Ao mesmo tempo que a nosa forma de pensar, por exemplo, cuestións sobre xénero, ou a forma na que se construe a masculinidade hexemónica, ao final ten consecuencias directas cara aos animais non humanos, como cando pensamos de como exercer violencia aos animais non humanos é algo que suele aparecer bastante vinculado á construción hexemónica da masculinidade, e como determinadas prácticas como a caza, a pesca, a tauromaquia non só espacios onde se reafirma o binario humano-animal, senón tamén espacios onde se reafirma a masculinidade hexemónica. Entón, dentro do análisis interseccional, o que estaríamos é intentando pensar en como todas estas lógicas funcionan de formas similares, como comparten funcionamientos cada unha delas. Bueno, entón, cando falamos de como o feminismo podería abordar todas estas cuestións, tamén partimos dunha concepción do feminismo que non falaríamos de feminismo, senón máis ben de feminismos para reconocer a pluralidade de enfoques que existen dentro do feminismo. Entón, se ven en un primeiro momento como que a corriente feminista que máis traballou a cuestión animal foi o ecofeminismo, que o ecofeminismo, así, en resumen, o que intenta facer é falar de como existen conexións entre a natureza e as mulleres. Entón é cando teñen todo o debate de se esa conexión é algo esencial, é algo natural ou se é unha construción sociocultural. Posteriormente se rexeitaron esos enfoques esencialistas de decir isto é así por natureza, e se empezou a falar máis deso como construción sociocultural. Entón, dentro do ecofeminismo, hai xente que traballa máis cuestións de ética ambiental ou cuestións de ecoloxía política, pero tamén hai unha parte do ecofeminismo que comenzou a traballar a ética animal, pero dende unha perspectiva explícitamente feminista, que eso non é algo que ata entonces estivera como tan desarrollado. Sen embargo, o que pasa con estas aportacións, que siguen sendo moi relevantes e teñen moitas cousas boas, é que, por exemplo, no ecofeminismo, mesmo na obra de Carol Adams, cando fala da ética animal dende unha perspectiva feminista, sobre todo faino a través de establecer analoxías de dicir, as mulleres trátanas como os animais, pero establecer analoxías é un punto de vista bastante insuficiente, no sentido de que non é unha cuestión dunha analoxía, non é que traten os animais e as mulleres de formas similares, senón que a lógica de dominación, as injustizas, todo o que está pasando aí se coproduce. Por iso é limitado pensalo en termos de analoxías, é mellor pasar a termos de co-constitución. E outro dos problemas que temos, por exemplo, na obra de Carol Adams, é que cando establece todos estes paralelismos e fala de
de que dos animais non humanos, se fala, por exemplo, da situación das vacas, e fala de proteína feminizada. O que estamos vendo que realmente iso é bastante problemático no sentido de que non problematiza como construímos as categorías de sexo e xénero. Simplemente asume que iso se dá exactamente igual no mundo natural, que os machos e as femias existen no sentido no que se pensa para un humano. Entón é aquí cando, se realmente queremos facer un enfoque interseccional, deberíamos partir de distintos enfoques feministas. E, por exemplo, aquí onde ten un gran peso, por exemplo, todo o proceso de desnaturalización que se iniciou dende a teoría queer ao respecto das categorías de sexo e xénero. É importante que, cando facemos esos análisis, teñamos como bagaxe de que o sexo tamén é algo, o sexo en termos biolóxicos, que tamén hai unha construcción sociocultural niso. É tamén por eso importante recurrir á teoría decolonial para ter en conta as complicidades dos feminismos con todos os dispositivos coloniais, racistas, para pensar que, por exemplo, na construcción da raza, o binomio humano-animal é algo fundacional, é algo de gran relevancia. É por iso tamén que temos que falar tamén de teoría CRIP, que por se non o coñecedes, a teoría CRIP é en inicio como que se fai algo similar que o que sucede ca teoría queer, que na teoría queer o que encontramos é unha reapropiación do término queer, como valorizando. Pois ca teoría CRIP pasa o mesmo. CRIP, se o traducíramos ao español, sería algo así como lisiado, que non me salía, gracias. Sí, lisiado. E xustamente, o sea, a teoría CRIP o que fai é problematizar o que se considera discapacidade, considerar que é o visto como normal, considerar tamén, pois, por exemplo, conectando co que falaba Iria, como a hora de construir cidades, as cidades activamente son as que discapacitan a xente nese sentido. E tamén hai como todo un recuperar a vulnerabilidade, falar de corporalidade, que eso tamén é algo que entronca totalmente con a necesidade de abordar a cuestión animal dende estos enfoques. Entón, aparte diso, a relevancia de abordar a cuestión animal dende unha perspectiva explícitamente feminista está en que a día de hoxe as cuestións sobre animais non se están traballando só dende a ética, senón que tivo lugar ao que normalmente se fala como o xiro político da ética animal, que é como intentar traballar, o sea, unha vez asumimos que temos obrigacións morais cara aos animais non humanos, que os animais non humanos teñen sintiencia, e en base a iso nós individualmente deberíamos actuar dunha determinada maneira. Pois dende o xiro político o que se está falando é de especismo e de como tratamos os animais como unha cuestión de xustiza, e como realmente deberíamos cambiar a nosa forma de pensar como construímos a comunidade política, tendo aos animais non humanos como tamén suxeitos que deberían formar parte ahora diso. Pero un dos problemas deste xiro da político da ética animal é que maioritariamente desprecia bastante todas as contribucións feministas e anarquistas, e que justamente que é un xiro profundamente liberal, o sea, casi todo que hai escrito sobre esas cuestións, hai algunha excepción, pero maioritariamente é dende enfoques liberais que non problematizan en ningún momento pois o capitalismo, que non van a hablar nunca de cuestións coloniais, nunca van a hablar de sesgos de xénero, nunca van a hablar destas cuestións. Entón, o bo tamén de plantexar o análisis da cuestión animal nestes termos é que nos impide sobrepasar os marcos liberais, é dicir, simplemente nós non estamos nisto. Entón, eso é algo que tamén aporta esa lectura. Entón, bueno, como conclusión, pois partiríamos máis disto, de que non estaríamos falando como de suma de loitas, senón que estaríamos máis ben entendendo como esas loitas están profundamente entrelazadas, de forma que non podemos separar, e justamente analizar o funcionamento desas lóxicas compartidas,
analizar en análisis probablemente máis concretos como eso ten lugar non só a un nivel macro, senón tamén se podería pensar, pois, non sei, a hora de traballar, pois, como se construiu a raza en Estados Unidos. Pois a día de hoxe xa empeza a haber xente que está metendo todas estas cuestións. Entón, fronte a modelos, pois eso, liberais, que teñen todos os sesgos que estamos aquí comentando, pois sería eso, intentar articular unha visión explícitamente feminista da cuestión animal, pero eso, que recoñeza a pluralidade que hai no feminismo, que recoñeza que realmente hai moitos puntos que ter en conta, porque o poder configúrase de formas moi complicadas. Entón, para facer un análisis realmente riguroso e que sexa útil a hora de articular as loitas, de pensar que vamos facer para mudar todo isto, pois que debemos beber de distintas teorías e distintos aportes feministas. E bueno, hasta aquí. Pero muchísimas grazas, Emma. E non sei se alguén quere facer algunha pregunta, aportación. Agora sí que... Vale, adiante. Bueno, antes de nada, chulísimo. Moitas gracias. A verdade é que, bueno, eu quería decirche, eu li o libro de Carol Adams, e a verdade é que non teño ningún tipo de formación máis en plan de humanidades, entón, pues, custou un pouco. Pero, bueno, acabame de chamar moita atención ao que dis. Recomendas algunha lectura ou algo para profundizar máis neste concepto de interseccionalidade do que falas ti, como da co-construcción? Non é algo que se fale moito en plan en términos de co-constitución, e maioritariamente todo é como máis no mundo da habla inglesa e tal, pues pero nun rollo non académico, que realmente, en fin, bueno, hai que comer, pero realmente hai outras cousas máis interesantes. Eu penso que dos mellores libros realmente que eu lín sobre ese tema, que me parece que aborda moitas cuestións, sería, sei que hai traducido ao español, racismo como brujería sí, de Azco, sí, que hai, se buscades 824 ediciones, hai un montón de libros de movidas de cuestión animal, teñen o traducido, e tamén teñen o que escribiu ca irmá Circo, Afroismo. Sí, afroismo. E teñen que son de libre descarga, moitas veces. Sí, de libre descarga, entón. Ese diría, o sea, diría que o que ela ten sola é moi interesante, porque ela realmente, por exemplo, ela rexeita a interseccionalidade. Ela pensa que nun momento a interseccionalidade foi moi útil, pero a día de hoxe, polo que estábamos falando antes, de que mesmo en xente que traballa dentro de interseccionalidade sigue partindo do feito de que hai categorías estancas que logo nós fusionamos nos nosos análisis. Por esta clase de cousas, ela rexeita a interseccionalidade, solo que para min podemos seguir falando de interseccionalidade sempre cando entendamos como co-constitución. Ela despois propón unha teoría multidimensional da opresión, que ven a ser cercano á co-constitución. E logo parece un libro moi interesante porque é isto, parte tamén de tradicións distintas, entón fala moito de teoría decolonial, e bueno, o sea, realmente creo que é un libro bastante interesante. Si que hai algunhas cuestións que, por mor de como está feito e de que ela tamén traballa como moito de crítica do audiovisual e utiliza, sabes, como películas, como pretexto a hora de pensar estas cousas, pois o mellor dende filosofía hai cousas que a mí me gustaría ver máis desarrolladas, pero penso que iso é un libro moi bo. Logo sei que tamén fai pouco traduciron un de ecofeminismo en editorial que agora non recordo. Unha cousa en Levantafuego, creo que en Levantafuego publicaron, o sea, traduciron fai pouco, relativamente pouco, un libro de ecofeminismo onde, o sea, unha compilación de distintos textos que hai cousas moi interesantes, e tamén
mostra un pouco de que dentro do ecofeminismo hai xente distintísima, hai xente facendo cousas moi distintas, moita da xente di unha cousa que contradice o que di outra, entón nese libro pois hai algún artigo que explícitamente fala de cuestións animais, entón tamén pode ser unha lectura interesante. Eso é agora un pouco que se me ven á mente. Vale, gracias. Nada. Pensarei moito. Porque dá para pensar. Bueno, moitas destas cuestións, claro, tamén estás abrindo camiño. Ah, non. Claro, entón, iso tamén é unha das cuestións clave de que a bibliografía non é unha bibliografía extensa. Sí, non hai unha bibliografía tan extensa, verdad? Nada, pois xa leremos estes artigos. Non sei se alguén quere facer algunha pregunta, algunha aportación. Eu a aportación, máis que nada, agradecemos a presencia das tres. Tamén, bueno, xente que vive, evidentemente, pero que moitas gracias por de forma voluntaria a dedicar o tempo a vir aquí, preparar a charla, bueno, pois iso, moitísimas gracias a vos e, bueno, tamén a Pablo por artillar e unir. Bueno, claro, eu sumome un pouco a eso de, bueno, agradecer sobre todo ao público as que aguantache desde o final, que xa é moitísimo. E nada, bueno, que podedes seguir por Instagram, que temos Insta. Ai, eu creo que podedes doar cartos aquí. Sí, pero bueno, que en todo caso... Pero bueno, que sobre todo, en todo caso, que podedes seguir aportando, porque nos quedaremos aquí un rato agora comendo. Eu vou comer. É dicir, comendo un pouco e bebendo, entón podedes falar tamén con nós, porque están, bueno, xustas ponentes están as tres. E bueno, sí, sumándome a Lin, bueno, agradecervos ao público, pero sobre todo agradecervos a vos as tres por vir, a axudar e a colaborar de forma, non sei, prepararse unha charla, como decía Lin, preparar unha presentación, vir aquí, non sei, axudar que é moitísimo, entón agradecervos infinito. E nada, entón podemos darnos un aplauso conxunto. E fechamos aquí. Algo bueno tenía que tener las interactivas.